Os amantes da pesca deportiva terán unha cita en Ribeira o vindeiro 26 de outubro, coa disputa da cuarta edición do Open Spinning de Galicia. O spinning é unha pesca deportiva que se usa solamente soñuelos artificiales e vinilos. Non se usa carnadas, nin plomos, nin estas cousas. Todo o que sea señuelos e vinilos e, bueno, os gifs que entran dentro do señuelo. Normalmente é unha pesca dedicada solamente á lubina, que non quere dicir que podan entrar outros tipos de peixe. A organización ten previsto para ese día, dependendo das condicións meteorolóxicas, 2 escenarios. Pasando polas furnas, pasando polo feltro, pasando pola recabeira, seguindo todo por Espiñerido, o que é o Corgo, a Punta de Corrobedo, Pedra das Vetas, Ladeira, Vilar, o que é todo o perímetro de Corrobedo, de Couso, perdón, e todo a Guiño, hasta chegar a Carreira, a Castiñeiras. Eso vai ser o plan A. Se as condicións meteorológicas non van a ser boas, pasarase ao plan B. O plan B sería desde Couso hasta a Corna. Polas condicións meteorológicas, estar tranquilos, que non haba ningún problema, sería esa zona, que tamén é unha zona boa de pesca de lubinas e de sargos. Os premios do torneo van a consistir en 3 categorías, que é a masculina con premios para o primeiro, segundo e terceiro clasificado, despois tamén a categoría femenina tamén con primeiro, segundo e terceiro clasificado, e despois a categoría xa de nenos e nenas tamén co primeiro, segundo e terceiro clasificado. Dende o Concello animan a participar neste campeonato. As inscricións aínda están abertas, podéndose realizar ata o vindeiro día 20. Dende a organización agardan unha participación próximos 170 pescadores, chegados dende diferentes puntos de toda Galicia, incluso de fora. Xa é unha actividade consolidada dentro de Ribeira, animamos a todos os veciños a que veñan, xa que é unha actividade familiar que despois, unha vez finalizan, teñen unha comida que se inclúe dentro da inscripción, na que hai un ambiente moi distendido e no que se fan entrega de distintos sorteos, entre eles, nos di a organización que van a darlle camisetas e distintos tipos de agasallos aos participantes. Para poder anotarse hai que poñerse en contacto a través do 640 85 79 75. O ingreso está en torno aos 35 euros. Todo o peixe capturado será doado a unha entidade benéfica para o seu consumo.